litro de gaseosa, porque todo lo que abrimos se perdeu a forma. Queremos dimitir e admitir que as dimisións que se producen, as dimisións que se producen non é a nosa solución. Aparte de dimisión, exigimos solución. Que nos den solución. E a solución está entre eles e o organismo do Banco de España, que é o jefe deles. E eles o jefe do Banco de España.